Os contratempos son parte da vida. Os atrancos van inscritos no camiño. Dicía Albert Einstein que é nas crises cando abrolla o mellor de nos mesmos. As crises fannos caer e dannos oportunidade de aprender, de crecer, de facernos máis fortes. Se algo nos ensinou a pandemia do COVID-19, é que hai cousas que non teñen prezo. Só collín cociñiño como a ti che gusta. Teño súa viña da túa que está no seu punto de xarasa, poño xa. Levas uns ociños poca. O teu sogro que está contento ca estufa de pelets? Cando chegaron estas orquídeas, acordeime de ti. As puntas, como sempre, ou facemos un cambio? Por iso non te preocupes que xa cho levamos nos a casa. Leva, se non che gusta, cambiamos sen ningún problema. Ti tranquila, xa nos encargamos nos de todo, facemos cho a medida. Con estes pendentes, acerta seguro. Bueno, que? Como vai a familia? Hai cousas que non teñen prezo. E todas esas cousas, atópalas en Outes. Faichas sentir Outes. No teu concello, na túa casa. Apoia o comercio local. Necesítate, necesítalo.